primeiro que, como aconteceron os feitos, foi que Ángel nos contactou para facer esta serie de folletos informativos. Entonces, bueno, ocorreunos a idea de, como decía Ángel, de que non se perda un pouco a memoria destos povos, de sinalar estos lugares. E, bueno, fixemos un obradoiro de cartelería onde se involucrou todo o pobo con un artista local, con Espombini, e sinalamos todos estes puntos de interese de Soulecín. Entonces, a raíz de eso, tamén xurdiu a idea xa de que estaban todos estes sitios sinalados e sobre todo recuperados, de por que non os poñíamos en valor e non os dábamos a coñecer. Xurdiu que sería o primeiro camiño dos fornos e das airas de Soulecín, no que podo decir que os veciños a verdad que están moi implicados, tanto no obradoiro como na realización desta futura ruta.